todo o que fixen na rede, todos os vídeos que subía antes e cando estive na Lobeira e todo isto, nada diso tiña unha razón humana, máis aló da brincadeira. A min faime gracia cando se chama a xente creadoras de contido. Eu non sempre, quero dicir, eu non entendo que é unha creación. En moi poucos casos vexo realmente unha creación, é a miña opinión, por suposto. Eu, por exemplo, estes vídeos nos que non miro á cámara, hai un significado niso. E precisamente é un significado que é romper con eso de son creadora de contido e veño dicirvos aquí unha cousa espectacular, mirando á cámara para falarche a ti. Non mirar á cámara ten un significado precisamente o de non estou falando para ti, estou falando comigo. E ti, se queres, é un pouco como ese abrir a quen queira unha fiestra ao meu pensamento. Se ti plantexas isto, és tonta, ti és tonta. Bah, sabes? Porque precisamente vivimos deste proxectarnos. E non digo eu que eu non teña ego ou non, porque eu, de feito, teño ego, actúo desde o ego moitas veces, totalmente consciente de que actúo desde o ego, e que iso a veces pagas un prezo persoal, porque o ego sempre espera algo a cambio. Daquela, aquí hai ego tamén, pero hai un significado, e ao mellor dinche que ti és tonta, vai a tontería. Pregúntome se te podes chamar creadora e logo non abrir a mente a que outra persoa poida explicar o seu vídeo como quen explica un poema ou un relato, sí? Que si é unha creación. Bueno, cousas así que penso. A min, isto das creadoras de contido, analizo moitísimo desde o punto de vista humano, e se a rede nos abre a posibilidade de crear doutras formas, daquela hai que pensar exactamente que estás facendo, como o estás facendo, e darlle un significado para ti. A creación sempre leva algo moi humano, que é esa necesidade de trascendencia, de buscar o significado da túa existencia en cada cousa que fas e que isto trascenda. Daquela, se é humano e hai un significado humano, tes que analizar o que fas máis aló dos datos, das seguidoras, das visualizacións, das interaccións, e ver que significado ten e de que sirve a trascendencia deste material que ti subes á rede, que, por exemplo, ten un impacto no planeta. Todo o material que subimos ocupa espazo. Existen servidores petadísimos de material que subimos á rede, que ao mellor nunca máis imos a el. Eu, por exemplo, tiven un blog e plantexeime moitas veces que facer con el. E non é dame vergonza que estea aí, está mal escrito, está en castellano, non coidei a escrita, ten faltas de ortografía, cousas así. Mais aló diso, plantexeime moitas veces, sirve de algo isto ocupando lugar? E de vez en cando reviso
É dicir, eso sí é un contido ao que eu lle teño cariño, é significativo da miña etapa na que eu fixen, e de vez en cando entro a el, vexo as estatísticas, vexo que hai cousas aí, que tutoriais de costura e así, que se siguen usando, e daquela manteño. Pero cuestiono isto. Eu creo que hai que pensar se desde o punto de vista humano eu fago isto na rede. Cal é o significado? Eu debería poder explicar o significado. Eu sei que sempre é a trascendencia. Teño claro que así. Que xa o feito de que nos chamemos creadoras, quen queira, ten que ver con que lle queremos dar ese significado, non? Casi, pois, eso, artístico ou... E debería poder explicarme a min mesma o que é, para que sirve, se paga a pena telo aí, porque, repito, o que subimos á rede ten un impacto no planeta. Un impacto moi grande. A día de hoxe son moitísimos os servidores onde hai lixo digital. Cousas que alguén un día decidiu que comezaba unha canle en YouTube e aos 3 vídeos deixouna. Está aí. Alguén creou un foro con un fin e ese foro leva anos sen usarse e quedou aí. E aquí hai un tema desde o punto de vista ecolóxico, sustentável, é dicir, dunha internet sustentável, que tampouco ninguén está mirando. É dicir, en que momento podemos ir aí algo que ti creaches, dicir que, mira, isto xa non che pertence e hai que tomar unha decisión sobre que facemos con isto, é lixo e hai que eliminalo. Os servidores necesitan liberar ese espazo para novas cousas.